Seguimos con temas políticos. En este caso nos vamos a acercar a la Diputación Provincial, Diputación de Ourense, para saludar al portavoz socialista Álvaro Vila. Hola, ¿qué tal? Moi bo día, Álvaro. Hola, moi bo día, Cristina. Moitísimas gracias por estar connosco. A vos. Bueno, aquí estamos arrancando a semana, facemos con temas de actualidade. Neste caso, comenzamos contando que o Grupo Provincial Socialista fai unha denuncia. Esta é que na máis recente modificación de crédito na Deputación, o reparto de fondos provinciais para concellos, falades de que é injusto. Por qué? Explícanos se podes. Bueno, nos cando habíamos empezado este mandato, nos habíamos marcado unha línea que era, digamos, conseguir, bueno, rachar como se viñan facendo as cosas antiguamente na Deputación, donde, digamos, os criterios de reparto do fondo da Deputación aos concellos non eran con criterios objetivos. Bueno, naquele momento nos juntamos, falámoslo, traballámoslo e conseguimos que se pusera en marcha, digamos, o plan único, donde con os criterios objetivos se repartiran, digamos, esa axuda aos concellos por parte da Deputación. Ben, isto foi así durante estes 2 anos e medio, 3 anos, pero si é verdad que nesta modificación pois os criterios non son tan objetivos, é dicir, si hai unha parte desa modificación que se reparte en criterios objetivos, pero hai unha cantidad moi importante que se reparte de forma discrecional ante os concellos. En esa discrecionalidade pois salen moi beneficiados os concellos do Partido Popular, que, digamos, volvemos un pouco a senda antigua de antigos mandatos. Entonces, pues oye, pues non nos gustou, pero así o dixemos, e así o diremos tamén no pleno, e, porque, bueno, consideramos que ese paso que se había dado no seu momento había que respetar de seguir, digamos, con criterios objetivos, máis alá de que se deixase unha mínima cantidad ou unha pequena cantidad para, de forma discrecional, o grupo do goberno, neste caso o presidente, poder atender aquelas demandas concretas dos concellos, pero si de forma xenérica nos parece un pouco abusivo desta vez o reparto que se fai de forma discrecional. De outros asuntos tamén de actualidade, o voso grupo leva ao pleno desta semana unha moción sobre emerxencias. En que consiste? Cal é o plantexamento? Sí, vamos a ver, vimos o ano pasado cando foi a vaga de lumes, que había unha descoordinación moi importante nos concellos a hora de actuar contra o lume, nas emerxencias. Orgés, o bombeiro das mancomunidades. Nós o que queremos é que xa haya un plan único, un mando único, na provincia, das emerxencias, donde se clarifiquen perfectamente as funcións, sobre todo da xente que conforman o Orgés, e non estén, digamos, ao arbitrio, digamos, de cada concello. É dicir, en cada concello funciona de unha maneira e de forma un pouco localista. Todo o que queremos é que se clarifique perfectamente as funcións de todos os membros do GES e que, ao mesmo tempo, haya un mando único donde se atendan as demandas que haya naquele momento e non só de forma local como se produce actualmente. Bueno, vamos a unha moción que creo que vai dar bastante de que falar nese sentido, porque creemos que se ten que atallar unha vez por todas, digamos, esa integración, digamos, das emerxencias nunha planificación provincial. De outro tema que preocupa moito na comarca de Valdeorras, levades precisamente unha moción, falamos da silicose, sobre esa atención sanitaria nesta localidade, non? Sí, é que, bueno, esa antiguamente, no momento se habíamos planteado esa mesma demanda na Deputación, pero que, claro, é que nos encontramos con unha comarca que está de unha incidencia altísima de veciños que producen, digamos, esa enfermedade, silicosis, e non teñen atención sanitaria mínimamente que corresponda ás necesidades. É dicir, o único que piden os afectados é que teñan o Hospital Comarcal de Valdeorras un neumólogo para que os atenda. Bueno, ven de vez en cuando un neumólogo a tempo parcial e non teñen esa atención personalizada que necesitan. Entonces, parece mentira, pero é moi triste que a día de hoxe se teña que mobilizar, digamos, neste caso os veciños, nos teñamos que mobilizar tamén os partidos políticos demandando algo tan sencillo como que teñan un neumólogo, un hospital comarcal. Esa é a demanda principal, é dicir, realmente é unha enfermedade profesional que así está reconocida
pero que, claro, non temos os profesionales sanitarios para atender a xente que necesita esa atención personalizada. Lógico. Estiveches o venres pasado na manifestación de Lugo contra unha moción de censura impulsada polo Partido Popular contra as Ugas. É similar ao acontecido en Manzaneda? Bueno, similar porque está apoiada nun tránsfuga. Estamos falando de que se había esa voluntad política, se había firmado ese pacto de transfugismo onde todos os grupos políticos habíamos apoiado que non se pudieran facer ou non deberamos facer esa moción de censura apoiados en tránsfugas, hai outras mocións de censura legítimas, por suposto, estas tamén son, pero non apoiadas en tránsfugas, e, bueno, a raíz da sentencia do Tribunal Supremo fai ano e medio aproximadamente, bueno, pois o Partido Popular volveu as andadas donde pode, digamos, comprar voluntades, pois as compra. As comprou Manzaneda, apoiándose nun concello de tránsfuga que pertencía ao Partido Socialista, e o mesmo fai en Lugo, un agravante. En Lugo prodúcese, digamos, esa vacante, prodúcese a incorporación desta concelleira despois de 3 fallecimientos no grupo do goberno. É dicir, o fai todavía moito máis lamentable de que, aproveitando que tres concelleiros fallecen, pois, comprar esas voluntades e apoiarse nun tránsfuga para facer unha moción de censura. Bueno, moi lamentable, pero, bueno, é unha actitud que o Partido Popular o leva donde pode facer o fai, e donde sistemáticamente pois intenta esa compra de voluntades. De acordo, pois moitísimas gracias como sempre, Álvaro, por o teu tempo, que teñas un bo día. Moi bo día, Cristina, un saúdo. Falamos, saúdos, gracias.